outra das recetas ideais para facer en Semana Santa. En concreto, esta é perfecta para facer o domingo de Pascua, para unha boa merenda. Lavastes as mans? Recordade que é moi importante en estes días lavar moi ben as mans. Eu acabo de lavalas. Así que presento vos os ingredientes para que empecedes a facer esta rosca de Pascua conmigo. Imos empregar fariña, en este caso fariña de forza, que é que se emprega para facer pan, por exemplo. Azucre normal, manteiga, 3 ovos, agora vos explico para que é o cuarto, un pouco de leite que ten que estar morno, lévedo do que se emprega para tamén facer pan, e en este caso canela. Se non tendes canela, podedes empregar anís, vainilla ou que teñades pola casa, ou nada, non pasa nada. Entonces, o primeiro que temos que facer é mezclar os ingredientes secos, que serían a fariña e o azucre, revolvemos ben cunha culler, así. No vaso de leite morna mezclamos o lévedo. Revolvemos ben hasta que se disolva. É importante que o leite estea un pouco morno para que o lévedo empece a activarse e así despois nos suba moito mellor a nosa rosca de Pascua. Cando xa está ben revolto, botámolo en un vaso un pouquiño máis grande. Seguimos revolvendo un pouquiño e vertemos aquí todo. En este vaso grande imos a botar 3 ovos. Un, 2 e 3. E batemos todo moi ben. É importante batelo ben e rápido, xa que o leite está quente, pódense nos cuajar os ovos e non nos interesa. Esquecíame botar a canela tamén cos ingredientes secos. E unha vez que temos esta mezcla ben xa revolta, botámola co resto de ingredientes. Quédanos a manteiga, que ten que estar blandiña. Para que este blandiña, podémola meter un par de segundos no microondas. Pois ben, agora quédanos a parte máis divertida, que é amasar todo eso. Con que? Pois cas nosas mans. Paciencia, que isto leva bastante tempo, e se vedes que non podedes, pois podedes pedir axuda a algún adulto. Amasamos tranquilamente hasta que nos quede unha masa homoxénea. Quédome aquí amasando un rato, esperádeme. Temos que quedar unha masa máis ou menos como esta, que estén todos os ingredientes ben integrados e que non se diferencien polo medio. Algo así. O que temos que facer agora é deixala levedar durante 2-3 horas aproximadamente. O malo deste tipo de pans, deste tipo de roscas, son os tempos de espera, pero bueno, despois o resultado sempre merece a pena. Deixámola repousar 2-3 horas para que nos quede algo semellante a isto. Vedes todo o que subeu? Pois este é o que nos interesa. Agora deixo esta e imos a traballar con esta que xa está levedada. Mirade que blandiña está. Vouna a sacar deste cuenco e vou a facer algo que se chama bolear a masa, que é ir dándolle unha forma redonda para poder seguir traballando. Facemos este xesto, metemos así a man por debaixo da masa, hasta que nos quede outra vez unha masa redondiña. E así o que facemos tamén é desgasificala, que é o que fixemos deixando a levedar. Deixademe así un ratiño e agora volvo con vos.
Aquí tende xa a masa boleada. O que fixen para que fose un pouquiño máis fácil de traballar foi partela a mitad. Así resútanos moito máis cómodo e dinlle forma de bola. Agora, o que imos a facer son 2 roscas máis pequenas. Así vai nos a resultar moito máis sinxelo. Para facer as roscas, o que temos que facer é coller unha destas bolas, introducir 2 dedos no medio hasta que nos salgan pola parte de abaixo. E imos facendo este xesto hasta que nos quede a forma de rosca. Canto máis grande sexa o burato que lle fagamos, mellor, porque isto ainda ten que volver a levedar. Algo así, máis ou menos. Collemos a bandexa de forno e colocamos máis ou menos. Vamos a cortar por aquí. 2 mini pans imos a facer, vale? Quédome preparando o outro para que logo vexades os dous xuntos e douvos unha idea para que poidades decorar. Ben, pois xa temos as nosas mini roscas, en este caso, preparadas. Entran as dúas nunha bandexa, así que perfecto. Acordádevos do ovo que vos decía ao principio? Pois este ovo é unha idea para poder decorar as nosas roscas, que agora, estando en Pascua, pois vennos moi ben. O que temos que facer é coller un vaso de auga, colorante alimentario, en este caso escollín o color vermello, botamos, removemos ben cunha culler, mirade que rápido se pinta, e deixamos o noso ovo na auga con colorante durante 10-15 minutinhos, para que nos quede unha cousa similar a esta que teño aquí. Entonces, este ovo con xa pintado, xa decorado, metémolo pois no medio dunha das nosas roscas. Esta é unha idea estupenda para estes días. Como a rosca xa vos decía que necesita moitos tempos de espera para que poida subir, podedes decorar varios ovos, decidelle a vosos pais que vos garden as cáscaras dos ovos cando as utilicen e podedelas decorar e podedes xogar a esconder os ovos de Pascua, que é un xogo moi tradicional en estas datas. Bueno, podería ser interesante mentres esperamos todos os tempos, largos tempos de espera para ter a nosa rosca. Entón, agora, deixámola levedar outro pouquiño, media hora, 45 minutos aproximadamente, ímola tapar con un paño de cociña e, cando doble o seu volumen, podémola meter xa no forno. Vona deixar repousar un pouquiño. Ben, xa temos as nosas masas grandeciñas, mirade por aquí, listas para meter no forno. Vedes que xa non doblaron exactamente o seu volumen, pero xa están moito máis grandes. Terminarán de subir agora no forno. Contovos un truco para que este último levado sexa máis rápido. Podedes meter esta bandeixa así no forno, co forno prendido a 30 grados máis ou menos, e así van a subir moito máis rápido. Así, tal e como están, levoas ao forno a 180 grados durante 15 minutiños aproximadamente. Pero esperádeme que vos vou explicar como facer un glaseado super sencillo para botarlle cando estén. Esperadme un momentiño. Ben, xa estou aquí. Para facer o glaseado imos a necesitar un pouquiño de azúcar glas, un pouco, medino por un vaso, pois medio vaso aproximadamente, e un pouquiño de leite. Botamos pouco a pouco o leite no azúcar glas e revolvemos con unha culler hasta que non quede ningún grumo. Vedes que aquí ainda está como moi espeso, podemos lle botar un pouquiño máis. Perfecto, agora estaría perfecto. Pois deixamos repousar un pouco o glaseado durante eses 12-15 minutiños que vai estar a rosca no forno e vémonos xa ao final coa merenda preparada. Pois xa temos a rosca recién sacada do forno. Como vedes, medrou bastante e quedou o ovo aí escondido. Agora, pincelamos con aquela crema que acabamos de facer, con esa cobertura de azúcar e leite. Isto un pouco ao gusto, como vos guste máis. Pero asegúrovos de que queda riquísimo. Así. Bueno, xa está lista para que a poidamos probar.
Fixádevos, ainda está quentiña, que miga e que esponxosa. Pois nada, que xa me quedo aquí merendando.